Peruchera Edicións, unha editorial de Monforte de Lemos, e teño o gusto pois de contar entre as persoas que publican comigo con Anxo Muiños, que é un autor da Coruña, do Concello de Rianxo, que leva publicado comigo pois varios libros, creo que xa van 8, e que hoxe nos acompaña aquí no barco para presentar o seu novo último libro, que se trata de este libro que temos aquí, Ri, que é unha historia de aventuras, é unha obra que combina presente e pasado, unha épica da memoria colectiva onde o século XX funciona como un punto de partida dunha viaxe e moito máis, non? Pero, en definitiva, Ri é unha viaxe polo mar, pola memoria e pola identidade onde nada é totalmente fixo. Anxo Muiños é un autor profundamente ligado ao mar e á terra galega. A súa obra nace das súas propias experiencias vitais, das súas viaxes e do contacto directo cos lugares e coas persoas. Por iso que, aparte de ser un magnífico capitán de barco, é tamén un magnífico escritor. E por iso lle damos a benvida para que ele nos fale e que nos fale un poquinho máis da súa obra. Adiante, Anxo, por favor. Bueno, pois, se presto isto para que expliques un pouco máis. Hola, boa tarde. Pois nada, vos a gracias a todos por ir aquí, gracias a Rocío por editarme, gracias a Alfonso por ser tan bo compañeiro, xapó, gracias a Cátido Caneiro por vir tamén un grande escultor, gracias a Gloria por traer as flores, que hoxe tamén celebramos ao mesmo tempo a Revolución dos Graos. Sobre Rei, pois fixo unha edición maravillosa aquí Rocío, que a editorial Peruchera. Ao final de todo, puxemos unha cartografía mitolóxica, non? Por onde van pasando os acontecementos, non? Da viaxe. Aquí, nesta foto, pois é con un grupo étnico do sudeste asiático que se chaman os Uraklavoi, que significan os irmáns do mar. Son nómadas do mar, non? Por iso chaman os ciganos do mar, the Gypsies of the Sea. A historia esta empeza en Terra do Fogo, no sur de toda Argentina, despois pasa a Antártida e despois remata na Polinesia, nunha illa da Polinesia. Ri, o título é así, gústame porque é un monosílabo, non? Só 2 letras. Entón, o que se insinúa é que a natureza, pois, enrise dos problemas humanos, non? Das nosas preocupacións e tribulacións diarias, que nos comemos o tarro por calquer cousa, pois a natureza enrise deso, non? Está dentro dunha saga que é a saga Río Océano, pero ao mesmo tempo podense ler independentes, son autónomos os libros. Creo que non me queda nada máis do tinteiro, si a bote pronto, calquera pregunta que queirades facerme ou así, pois señal. Aquí o fío conductor é eu chamolle un moinante irlandés, non? Entón, era o que falaba antes con Cándido, non? Aquí o termo moinante é dun grupo étnico que hai en Galicia, non? Que sobre todo están asentados en Coristán, co Carballo. Pois tamén como hai un grupo étnico semellante en Irlanda, eu fago a semellanza de chamarlle moinantes tamén os white gypsies, os ciganos brancos, que chaman ali. Non son romanís, pero chamanlle gitanos, non? Como despectivamente, como aquí lle chamamos quiquilleiros, ou así. Bueno, un pouco a trama é que a compañeira do gitano irlandés, este gitano irlandés ten unha compañeira que sí que é gitana romaní, entón ela desaparece, non? Entón é un pouco enigma aí que pasa aí, entón el por iso vai desde Terra do Fogo, desde Ushuaia,
vai á Antártida, a ver se atopa. É un pouco a trama. Bueno, que en realidad ele está na Polinesia, ¿no? Na Polinesia, por iso ele acaba chegando tamén a Polinesia. Sí, tamén teño aí un xogo literario que ao final o narrador omnisciente do libro é un pingüino. El ten unha mascota que é un pingüino, entón o pingüino é o que narra. A narrativa ven de parte dun pingüino. Nada, se tendes alguna preguntiña a min ou a editora ou ao Alfonso, pois aquí estamos. O patrón. Eso é. Graciñas. Cada personaxe, o patrón, o escritor, dalle o ouro. Nunha persona. Bueno, pois é un libro moi interesante, é un libro de aventuras que mergulla ao lector nunha viaxe por distintas partes do planeta, que merece a pena ser leído, que está en lingua galega. Hoxe temos aquí á venta, como primicia, o estreno do libro, que normalmente ten un prezo de 20 euros e hoxe está co tema da feira do libro, coa celebración de hoxe, con desconto en 17 euros. Quen o queira mercar ao final da viaxe ou cando queirades, podedes facelo. E tamén temos outros títulos da saga que tamén ten aquí á venta, como Resurrección House, Navegando por Anián, ou Landa Seiva, que tamén son aventuras que transcorren no mar, non? E que merece a pena ser leídas. E nada máis. De Rianxo. Querenche preguntar algo, parece. A min damo de Rianxo. Preguntarlle algo, preguntarlle. No. Pero o libro de Rianxo. Libro de Rianxo. Pero o libro de Rianxo. Non tes de Rianxo, Quizás con Rianxo non. Teño algún libro que dou algunha pincelada, pero tamén incluso de Moaña falo de... Non hai unha illiña en Moaña que se chama Illa de San Bartolomeu. De San Bartolomeu, non? Unha illa importante. Importante. Está dentro do parque. Pensa como está a coña. Explícanos que non casi é o mesmo terreno. Hau de saber. E mira para dentro e mira para as caras. Sabes o que é.